Bernardo. Estamos. Estamos. Bueno, boas tardes a todos. Damos comenzo á Comisión de Reto Demográfico, Igualdade, Benestar e Emprego. Son as 17 horas do día 17 de outubro. Como orden do día temos o primeiro punto, aprobación da acta da sesión anterior do día 19 de setembro de 2019. Algunha consideración sobre a acta? Moitas gracias. Se non hai nada que destacar, entón damos aprobada por unanimidade. Segundo punto da orden do día, moción do BNG relativa ao desabastecemento e posibilidade de peche de farmacias en Ourense e as actuacións que compre demandar para garantir un servicio básico para a veciñanza. Toma a palabra don Bernardo Varela do BNG. Bueno, pois boas tardes. En realidade isto é un tema que é renuente porque o problema xeral da provincia do abandono e da caída demográfica, pois ao final acaba nos levando a este tipo de situacións. Neste caso concreto, unha chispa que fixo saltar outra vez as alarmas é en Lobeira, unha situación que está a causar moita inquedanza no vecindario deste concello, posto que ven que un servizo básico como é a botica da localidade pois está posiblemente amenazada a pechar. En calquera caso, nos queremos ir un pouco máis alá e ver isto como un problema de provincia, como un problema que está, sobre todo, nos entornos máis rurais, nos concellos máis rurais da provincia, afectando cada vez máis con farmacias que pechan ou incluso que quedan desabastecidas no que sería as menciñas básicas que necesitan unha poboación, por outro lado, cada vez máis envellecida e, polo tanto, con máis necesidades deste servizo. O que traemos aquí son os acordos básicos que, paso a ler, instar a Consellería de Sanidade a revisar o mapa farmacéutico de Ourense, tendo en conta as posicións de poboación do Instituto Galego de Estadística e as crecentes necesidades da veciñanza, e tomar as medidas para garantir o abastecemento de medicación, reformando a Lei de Ordenación Farmacéutica de Galiza para blindar unha rede suficiente de farmacias para atender o territorio. E, por outro lado, instar o Ministerio de Sanidade a avaliar antes do finais de 2019 o funcionamento en Galiza das medidas recollidas no Plan de Garantías de Abastecemento de Medicamentos 2019-2020 e elevar, se é preciso, as contías das sancións para que se cumpla. O que indico é iso, que un problema que creo que sí que ataña a Diputación Provincial en canto a que desta institución dependen os concellos da provincia, especialmente estamos obrigados a apoiar aqueles concellos con menor poboación e con máis problemas de desenvolvemento, e é un servizo máis que está amenazado de desaparición e que xa sabemos que a pescaría que se morde a cola, menos poboación, menos servizos, menos poboación. Entón, neste caso concreto, traemos aquí un servizo que consideramos básico para defendelo desde a institución provincial. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Toma a palabra a deputada de Ciudadanos, Monselama. Moitas gracias, boas tardes a todos. Simplemente vou a decir que é unha moción coa cal o Grupo Provincial de Ciudadanos está completamente de acordo. Entendemos esa situación límite que se está a vivir e tamén compartimos que son necesarios estes acordos que solicita Bernardo por o Grupo de provincial do BNG, polo tanto entendemos que un problema que atinxe a todos os ciudadanos da nosa provincia, os nosos veciños, dende logo a Deputación Provincial sempre ten algo que facer ou axudar para que vaya mellor, polo tanto se anuncio que o meu voto vai a ser a favor. Moitas gracias. Moitas gracias. Toma a palabra o diputado de Democracia Ourensana, Miguel Caridi. Sí, boas tardes a todos. En principio, concordando no fondo do asunto, ca intención de poder obter unha maior información a hora de fixar a posición de Democracia Ourensana, vamos facer reserva de voto. Moitas gracias. Toma a palabra o Grupo Socialista da Diputación Provincial. Reserva de voto. Moi ben, por a nosa banda tamén facemos reserva de voto nas mesmas circunstancias. Manifestamos así mesmo, e así se ten trasladado, entre xa o coñecen o resto dos grupos desta institución, o apoio que dende a Diputación se fixo e se fai, incluso en palabras do propio presidente, co Colexio de Farmacéuticos ourensáns que se reuniu e demais, e a sensibilidade e as necesidades e o problema do reto demográfico que estamos traballando arreo
dende todos os ámbitos deste goberno provincial, é un tema co que estamos especialmente sensibilizados. Como lles decía, reservamos a nosa posición de voto para o Pleno de cara a formular propostas ou obter maior datos do que está sucedendo neste momento e nada máis. Moitas gracias. Pasamos entón... Hacemos la votación. Perdón. É verdade. Pasamos entón a proceder á votación da moción do Grupo do Bloque Nacionalista Galego. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Terceiro punto, mocións de urxencia. Se tramitou unha moción por vía de urxencia do Grupo de Ciudadanos. Vamos a proceder a votar a vía de urxencia. Un segundo, simplemente explicar que neste caso a moción, inda que se tramita pola vía de urxencia, foi presentada en tempo e forma pola deputada de Ciudadanos, o que pasa que houve un erro administrativo imputable únicamente á Deputación Provincial e desde o rexistro mandou esa moción a outro departamento, polo que non a recibimos ata o día despois a que se convocara a comisión, pero foi presentada, indico, en tempo e forma. Ben. Moitas gracias. Pois, por tanto, sendo estas as aclaracións, non sei se temos que votar igualmente. Temos que votar a ausencia, pero esa explicación de por que a temos deste xeito. Entón, votos a favor? Moi ben, votase por unanimidade. Damoslle a palabra, entón, a doña Molse Lama, do Grupo de Ciudadanos, para que expoña a súa moción. Moitas gracias. Bueno, pois é unha moción que se titula Reactivación do primer plan de igualdade de oportunidades entre mulleres e homes e posta en marcha dunha escola infantil para facilitar a conciliación do persoal da Deputación Provincial de Ourense. Como de todos é sabido, fai un par de anos se tomou a decisión acertada de crear un plan de igualdade nesta Deputación Provincial, donde se fixeron un montón de apostas e de estrategias encamiñadas a favorecer a igualdade dentro e fora da Deputación en consonancia con outros concellos que realizaban e realizan moitas cousas en prol da igualdade, non? Sí que é verdade que dende fai 8 ou 9 meses pois este plan de igualdade, había unha comisión de igualdade, non se volveu a convocar e non se levaron a cabo todas aquelas estrategias que estaban planificadas, a maioría delas rematadas. Entón, polo tanto, simplemente lembrarlle ao grupo de goberno que existe ese plan de igualdade, que existe unha comisión de igualdade que aporta moita ilusión e moitas gañas de aportar novas cousas para facer da Deputación unha institución que sea referente da igualdade. Simplemente propoño os seguintes acordos: que nomear unha nova presidencia da comisión a cal aporte os valores, coñecementos e compromisos necesarios para seguir acadando resultados, convocar a Comisión de Igualdade e que se asilicen no menor tempo posible todos aqueles compromisos que están sin cumprir ata o día de hoxe. E a terceira é crear unha escola infantil, un espazo infantil nas instalacións da institución previa autorización por parte da Consellería de Política Social para facilitar a conciliación do persoal da Deputación Provincial de Ourense. Nada máis, moitas gracias. Toma a palabra o deputado do Grupo Nacionalista Galego, don Bernardo Varela. En principio nos concordamos co espírito da moción, pero reservamos o voto hasta a ponencia no pleno. Ben, moitas gracias. Toma a palabra don Miguel Caride, de Democracia Ourensana. Sí, moitas gracias. Nós tamén imos reservar o sentido do noso voto para o pleno. Toma a palabra o Grupo Socialista. Sí, moitas gracias. Decir que, bueno, que ainda que concordamos en parte co contido da moción, si é verdade que esta Comisión de Igualdade naceu ca participación únicamente do Grupo de Goberno desta Casa e con algunhas traballadoras desta Casa. Por lo tanto, nos daquelas non formábamos parte desa comisión, nos gustaría que nesa Comisión de Igualdade estuveran polo menos representados todos os grupos políticos, con independencia de se xan homes ou mulleres, porque nos creemos na igualdade dentro da participación de homes e de mulleres. Por outra banda, pois, a expensas de estudiar polo miúdo todo o que contén a moción, pois reservamos o voto para o día do pleno. Moi ben, moitas gracias. Bueno, por a nosa banda, por o noso grupo,
o que tamén vamos a reservar o voto para o día do pleno, pero o que sí quero manifestar respecto a esta moción é, primeiro, que o Plan de Igualdade non está parado. O Plan de Igualdade ten unha vixencia de 2017 e 2021 e sigue en marcha, porque o Plan de Igualdade e as medidas que nel están recollidas se levan a cabo independientemente de... todos sabemos perfectamente porque esa Comisión de Igualdade está parada, hubo un proceso electoral, un cambio de goberno e, entre outras cousas, agora estamos recabando información que nos faltaba e incluso informes que non constan neste momento no noso poder por parte da empresa que levaba a asistencia técnica e todavía non nos temos. Non se convocou todavía esa Comisión de Igualdade e para comentar de feito de que non está parado, se tomou o goberno, empezou en xullo, agosto prácticamente inhábil e en setembro se convocou un concurso para facer un novo contrato de asistencia para o seguimento do peón. Recordemos que o Plan de Igualdade é referente a esta casa e non contamos con ningún personal técnico específico que siga o Plan de Igualdade, senón que ten que ser a través dos mesmos mecanismos que se levaron hasta entón, que con servicios externos. Con isto o que quero decir é que precisamente hoxe remataba o plazo para que as empresas se presentasen as súas propostas para esa asistencia técnica e tan pronto teñamos toda a información necesaria para reactivar e contemos con eses informes dos que neste momento lle digo que non dispoñemos, se convocará a Comisión de Igualdade, que tamén lle anuncio que estaba previsto haberla convocado para o día 1 de outubro e se retrasou por este mesmo motivo, é dicir, non era o 1 de outubro, para a primeira semana de outubro, e se retrasou polo motivo que lle explico, hasta ter en funcionamento un novo servicio de asistencia técnica para dar cobertura do mesmo. Sin máis, ese é o que nos aportamos por o de agora e reservamos a nosa posición de voto para o pleno. Sí. Bueno, vou a discrepar, pero bueno, seguramente o deixaremos para o pleno. Vou a discrepar de que en ningún momento estuvo paralizado, eso non é verdade, e que houbera un proceso electoral por medio non significa que non se poida traballar, porque un deputado provincial é deputado ata que toma posesión o seguinte deputado que tomamos no mes de xuño. Entón, eso non me parece unha maneira de xustificar a situación. En canto á documentación que dicen vostedes que non teñen, vamos a falar a realidade. Eu era a presidenta da comisión, eu deixei a documentación toda, completa, a deputada que quedou cubríndome, polo tanto, non creo nin que sexa responsable nin ninguna empresa externa que traballou ata o 31 de decembro do ano 19, nin a miña responsabilidade, non? Entón considero que o problema estaba ou está dentro do grupo de goberno e a documentación sempre estivo dentro da institución, nunca estivo fora, polo tanto entendo que ao mellor faltalles a vostede información cara a este tema e sobre este tema, e dicirlle que hai cousas que están no plan de igualdade que dende logo, lóxicamente, non se paralizan porque continuamente se está traballando nelas, pero hai moitísimas cousas que estaban programadas para levar a cabo dende o 28 de febreiro ata o día de hoxe e non se levaron a cabo e estuveron completamente paralizadas, polo tanto levamos un retraso de planificación e de posta en marcha de moitísimas cousas importantes do plan. Nada máis e moitas gracias. Nada máis, sometemos a votación, entón... perdón. Se me permite que tome consulta delo. Urbicos. Urbicos. Respecto... Si vou a facer unha apreciación, se me permiten. Creo que a última acta que consultei, que procurei ter a información necesaria, porque evidentemente é un plan amplio, a última acta que eu poiden consultar, que é a do 29 de xaneiro de 2019, todavía presidida por dona Monse Lama,
Aquí se informaba de que nos próximos días se presentarán ante os medios, por un lado, o informe de avaliación do Plan de Igualdade de 2018 e, por outro, a campaña en prol da igualdade no ámbito local. Nese momento, por razóns alleas a este grupo de goberno, se paralizou esa Comisión de Igualdade, vostede sabe perfectamente por que razóns, e insisto en que nós estamos encantados de continuar con esa labor que foi ben feita, que está ben feita e que é necesaria e a parte obligatoria para esta institución, contar cun plan de igualdade. Como todos sabemos, temos que cumprir a lei, pero vostede tamén saberá que hai cousas que repasar, que temos que aprobar e que debatiremos no pleno, porque tamén houbo cambios legislativos no que ten que ver con certos protocolos e demais, e que non é unha cousa de correr, sino de facer as cousas ben. Entón, en pro de eso e das necesidades que quedan explicadas e que as coñece vostede perfectamente e que poñemos en coñecemento do resto dos grupos respecto a esa asistencia técnica e a ese seguimento, e insisto, non está parado o plan, non está paralizado o plan, e se seguiu atendendo todas as medidas como é normal de conciliación e todas as medidas que estaban previstas nese plan e todas eses eixes que estaban previstos. Sen máis, pois, como vostede mesma decía, pois expoñeremos durante o pleno as nosas motivacións e reservaremos o voto. Perdón. Don Bernardo Varela, que pide a palabra. Un asunto breve, descoñecía, bueno, porque tamén son novo, non? Que os grupos políticos, neste caso a oposición, non estuveramos nesa comisión, e a verdade é que se me parece un dato salientable e que habería que repensar. Non parece que nunha comisión que atinxe a toda a cidadanía ou atinxir a propia institución en si mesma, non teñamos representación o resto dos grupos. De feito, ahora mesmo nos está dando unhas explicacións porque os grupos políticos, neste caso a oposición, non sabíamos de como estaba esa comisión. Entón, parecería lóxico que os grupos da oposición neste caso tuveran representación, porque non deixa de ser unha comisión na cual se toman ideas e se trasladan, pero despois a decisión vai a seguir tomando o grupo de goberno, co cual parece bastante lóxico que nós estuveramos aí tamén presentes para poder aportar ideas e traballar en común. Respecto a eso que tomamos nota, non debemos olvidar que o Plan de Igualdade da Diputación de Ourense é un plan de igualdade desta institución, da Casa, e podía perfectamente estar presidida e garantida por empleados simplemente da Diputación sin ningún cargo político. Ese é unha das primeiras cuestións que todos saben e que eu mesma do Concello de onde procedo, en algunha ocasión na que tamén pedimos formar parte das comisións de igualdade, se nos deron as razóns polas que non debíamos formar parte desa comisión de igualdade. Entón, é un tema que estudiaremos, é un tema que consultarei, que trasladarei e que se toma en consideración, en que podo estar de acordo por a sensibilidade de que nos atañe. Non é un plan, tamén o quero aclarar, que atenda a toda a cidadanía, porque é un plan de igualdade do que son os traballadores e traballadoras da Diputación de Ourense. Non é algo que teña que resolver cuestións que salgan do noso ámbito e das nosas competencias. Nos temos as competencias que temos e así as levamos a cabo. E insisto, é un plan que realmente poderíase levar e estar constituído simplemente por traballadores e traballadoras da Diputación de Ourense. Lóxicamente, en todo este tipo de regulamentos e de plans e de comisións, o grupo de goberno sempre está presente e xa lles comento que estudiaremos e trasladarei esta petición que nos fan o resto dos grupos e que se debatirá no momento que se teña que debatir. Nada, simplemente vostede di que por cuestións alleas o grupo de goberno se paralizou a comisión. Considero que non son imprescindible, nin en política, nin na vida. Entón, considero que, aínda que eu deixar a miña acta de diputada, eso non é razón suficiente como para xustificar a paralización de traballo dun plan de igualdade. Considero que habrá moitísima xente e moitísimas deputados e deputadas que o farán moito mellor camín ou o faría moito mellor camín. Polo tanto, considero que eso é unha xustificación errónea dunha situación completamente personal que non ven ao caso. Por outra banda, en esa cousa lle vou a dar a razón
a presidenta da mesa e que a parte de persoal laboral e funcionario, incluso a comisión compartíamola ou se compartía con sindicatos, non? Con representantes sindicais de todos os sindicatos que pertencen a este grupo, a esta institución, e incluso Juan Marquina, secretario, tamén asistiu a todas e cada unha desas comisións. Polo tanto, eu sempre entendín que era algo que tiña que xestionar un grupo de goberno, non? Pero, bueno, vendo a realidade dende a oposición, entendo que o mellor se podería facer, non sei se incluir aos grupos da oposición ou o mellor atender peticións que podamos facer os grupos da oposición para poder traballar, que entendo que o grupo de goberno terá ben atender esas peticións para mellorar, que sempre todo é mellorable. Nada máis e moitas gracias. Don Elvira Lama. Solo un apuntamento, e me parece que, bueno, como estamos acostumados a que esta Diputación este gobernada por un grupo en concreto durante longo espacio de tempo, confundimos a veces que esta institución, os traballadores non son do Partido Popular, son os traballadores da Diputación Provincial de toda a provincia, con independencia de que señan do grupo popular, do grupo de goberno ou non. O que veño a referir é que os grupos da oposición, e xa o manifestamos cando se creou esa comisión, a Comisión de Igualdade, nos parecía importante porque podemos aportar e porque podemos fiscalizar e porque podemos propoñer en ánimo constructivo, nada máis, porque nós creemos profundamente na igualdade, porque a practicamos, co exemplo. Entonces, eu non penso que seña o grupo de goberno, como agora dice a diputada de Ciudadanos, que está por a parte de fora e que quere volver a poñer en marcha ou que critica se está parado o plan de igualdade ou non. Eu penso que non é unha cuestión de discutir, sino de favorecer, de implementar, de poñer en marcha e de construir. Por lo tanto, nós sí, e reiteramos tamén a petición que fai o compañero do BNG, nos gustaría ter representación nesa Comisión de Igualdade para facer propostas, para fiscalizar e para propoñer e para acordar, que é o que vimos a facer aquí. Gracias. Bueno, dentro do que son estas comisións ou comités de seguimento dos plans de igualdade, temos que matizar o que significa o significado desas comisións. Esas comisións se crean para facer os seguimentos dos plans que están en curso e se, como decía a deputada de Ciudadanos, está constituída e está formada por todos os colectivos de traballadores e traballadoras desta institución e os sindicatos que os representan. E estas comisións, a súa labor é facer o seguimento e proporcionar ideas para mellorar todo o que significa a igualdade dentro da casa. O tema de fiscalización é unha palabra que creo que neste caso non se adapta directamente ao fin do que é unha comisión de igualdade, porque non é unha comisión en sí mesma como a que estamos recibindo, porque, de feito, hai moitísima xurisprudencia en torno a iso de que se poderían chamar perfectamente grupos de traballo, comités de seguimento ou de cualquier outra forma. Entonces, non podemos confundir os termos do que é unha comisión, como todos entendemos, comisión en sí mesmo, co que é ese comité ou grupo de traballo que leva e vela polo seguimento do Plan de Igualdade. O Plan de Igualdade está a disposición de absolutamente todos os grupos políticos, de todos os traballadores desta institución. Eu me preocupei de revisalo, eu me preocupei de revisar absolutamente todas as actas que se levantaron desas reunións informais, porque estas cousas son importantes de destacar. Falamos de reunións e grupos de traballo e reunións informais, aínda que a elas asistan e pertenzan, neste caso, don Juan Marquina, como vicesecretario da Diputación, que levantaba acta de que eso se celebraba porque é parte do cumprimento da lei dos plans de igualdade que tal e como saliu, e teñen que levantar acta e facer seguimento de que se vai cumprindo o establecido neses plans de igualdade, e por o resto de empleados e empleadas que representan a todos os traballadores desta Diputación. Seguramente, don Elvira Lama, non me expliquei ben ou vostede non me entendeu ben, ou cando decía que é un plan exclusivamente do que
do que esta casa, me refiro á Diputación Provincial, aos traballadores todos e traballadoras desta institución. Non ten nada que ver con toda a provincia, é dicir, nós non podemos facer un plan de igualdade para toda a provincia, nós temos un plan de igualdade para o que son para velar pola igualdade dos traballadores e traballadoras de toda a institución provincial, estén onde estén traballando dentro deste edificio ou noutro, ou en cualquiera departamento. Non sei se iso é que daba a erro, por se eu non interpretei tamén ao mellor ben as súas palabras. Con isto creo que queda suficientemente claro. Se lles parece, vamos a sometelo a votación e no pleno debatiremos o que haxa que debatir. Tomamos en consideración todas as súas propostas, pero insisto en que as cousas teñen a razón que teñen, o fondo e o fundamento que teñen, e igual que vostedes nos seus concellos seguramente cando están diante dos seus plans de igualdade, se os teñen actualizados, que os deben de teñer actualizados todos, e que sabemos que isto é unha carga de sobretraballo na maioría dos concellos da provincia. Cando eso sucede, tamén a oposición e os que estamos en oposición moitas veces, tamén moitas veces temos interés de participar neles, e moitas das cousas e argumentos que saben legais que hai para non participar directamente en certo tipo de comisións e reunións e algunhas cuestións de fondo que se tratan que tamén se van a corrixir a partir de agora coa nova formación da comisión ou comité de seguimento do Pión de Ourense, e ten que ver tamén ca lei de protección de datos, con diferentes cousas e sensibilidades que se poden tratar ou se trataban con certa lixereza ou erróneamente dentro desa mesma propia comisión. Moitas gracias. Sin máis que decir, sometemos a votación. Votos a favor? Dona Bolse Lama. Sí. Perdón, pensé que no, es que como me levantó la mano pensé que quería decir algo máis. Que votou a favor. Vale. Votos en contra? Abstencións? Perdón, é que como levantou a man pensé que... Sí. Pasamos ao cuarto punto da orde do día, rogos e preguntas. Non se formulou ningún rogo, ninguna pregunta por escrito. Ben, doña Elvira Lama. Eu quería facer unha pregunta e é se nos poden pasar os datos da última liquidación do programa de axudas a natalidade. Sí. Programa de axudas a natalidade. Cuántos solicitantes houbo, cuántos perceptores desas axudas, e se poden elaborar un informe estadístico por concellos. Vale, moitas gracias. Respecto a esta pregunta, que tenme que disculpar porque certamente xa se fixo na anterior comisión e traía aquí os datos para lle contestar, hasta o día 1 de outubro que recabei os datos de 2019 se solicitaron 917 solicitudes, se resolveron favorablemente 871, se desestimaron 29, maioritariamente por erros de empadronamento, e estaban pendientes de resolución 17, que son as que presentadas e que estaban conformes dende ese 1 de outubro. Respecto de dar ese informe por concellos, pois lle responderemos, tomo nota, e lle responderemos da maneira que máis oportuna que podamos. Algunha pregunta máis? Non hai máis preguntas, rogos? Pois, non habendo máis preguntas nin rogos, damos por finalizada esta comisión informativa de reto demográfico ás 17:33 horas do día 17 de novembro. Moitas gracias a todos.